A Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional publica hoxe no Diario Oficial de Galicia dúas convocatorias as que destinan máis de 2,2 millóns de euros e que se enmarcan no novo programa Galemundo, co que a Xunta impulsa a internacionalización no ensino. O prazo para solicitar as axudas en ambos os dous casos permanecerá aberto ata o 3 de marzo. Máis de 7.000 persoas, entre estudantes e docentes, participarán ao longo deste curso en mobilidades noutros países grazas a esta iniciativa, dotada con máis de 15 millóns de euros e que aglutina todas as bolsas do Departamento Educativo da Xunta para facilitar que alumnos e profesores viaxen a outros países e melloren as súas competencias en linguas estranxeiras. No caso do alumnado de bacharelato, convócanse 647 prazas para que realicen estadías de 3 semanas en réximen residencial ou familiar en Reino Unido, Francia, Portugal, Canadá e Alemaña no período estival entre xullo e agosto. Os criterios para o baremo, puntuación e determinación das achegas familiares serán a nota media do expediente académico no curso 23-24 e a renda per cápita da unidade familiar. No que atinxe o alumnado universitario haberá ata 168 bolsas para que o alumnado das universidades públicas galegas realicen estadías noutros países durante o verán do 25. As axudas serán de 1.200 euros para estadías realizadas en países de Europa e 1.500 para estadías no resto do mundo. O obxectivo é que os estudantes melloren as súas competencias en linguas estranxeiras e, como consecuencia, a súa cualificación.